O torneo Tarrío e Suárez 2022 de golf terá lugar este fin de semana. O evento xa supera os 80 inscritos a falta dun día para o peche das inscricións. O Barbanza Golf Pitch and Putt segue coa súa programación deportiva para a tempada estival. Así, este venre 5 de agosto dará comezo unha nova cita que non se poden perder os amantes do golf. Trátase o torneo Tarrío e Suárez, que xa conta con máis de 80 inscritos. A falta dun día para o peche de inscricións, o evento comezará o venres a partir das 5 da tarde, mesmo horario para a xornada o sábado. Xa no domingo será a partir das 9 da mañá, e a disciplina será un percorrido longo individual state floor e puntuable. Para os participantes inclúe un regalo de benvida, unha gran comida na xornada do domingo con pulpa feira, churrasco mixto, viño e durante o café o postre procederase a entrega de premios e realizaránse diferentes sorteos. Será un total de 14 premios para as categorías Scratch, Senior, Feminino e Junior, así como primeiro, segundo e terceira categoría. A xornada do domingo tamén contará con DJ Matrick para poñer o ritmo no peche final.